Ola, que tal? Boas tardes, benvidas, benvidos outro martes máis a esta aula Galicia Aberta de Lingua e Cultura Galegas. Hoxe o vídeo co que imos iniciar a sesión vai nos transportar a Serra de Montemayor, neste caso. En concreto, ides ver en pantalla a Olimpia Puente e dúas veciñas das que non temos estes datos, sitúanse no concello de Laracha, como vos dicía, na Serra de Montemayor. Despois teremos tempo para falar das cuestións sobre o lugar e demais, pero mentras, desfrutade do folclore e do facer destas mulleres desa zona, dentro do vídeo e vémonos nun intre. Espero que desfrutarades do vídeo e isto lévanos a falar de Montemayor, na Laracha, en concreto na provincia da Coruña. Estamos neste caso, volvemos á comarca de Bergantiños, na que xa estivemos algunha vez, lembrade, formada por Cabana de Bergantiños, Carballo, Coristanco, A Laracha, Laxe, Malpica de Bergantiños e Ponteceso. Tedes na imaxe que acompaña a esta diapositiva unha imaxe da Laracha, que sería o concello no que nos atopamos tamén cando escoitamos a Olimpia Puente e a estas mulleres e destacamos como lugares de interese desta contorna pois o Santuario de Santa Margarida, de Montemayor neste caso, o Mosteiro de San Pedro de Soandres, o Santuario dos Miragres de Caión, a Praia de Caión ou calquera das praias da contorna, a Praia das Salseiras tamén destacamos por aquí, ou as Torres de Fillobre. Como sempre nos custa bastante determinar ou delimitar, non, de algunha forma os lugares de interese e máis nestes lugares onde a contorna natural é tan impresionante como pode ser a cuestión pois, da comarca de Bergantiños en xeral, non? Polo tanto, todos os lugares aos que poidades acceder, que poidades visitar, van estar recomendados, estean ou non recollidos nesta diapositiva, nesta presentación destas tardes. No apartado de festas e celebracións que destacamos, pois, por exemplo, a Romaría de Santa Margarida, que se celebra sempre no 20 de xullo. Neste caso, se estades pois, por aquí, por esta época, podedes desfrutar desta romaría, que aínda é unha romaría tradicional, no sentido de que difire das festas nas que hoxe podemos estar pensando, como pois, festas de exaltación pois,
dun santo ou dunha santa ou o que sexa, que xa difiren, como temos comentado en algunha ocasión anterior, das romarías tradicionais que aínda manteñen pois un estilo, unha forma de facerse distinto ás festas tradicionais. Podedes acceder nas romarías a cuestións máis tradicionais, tamén dende a música, dende os acompañantes musicais que se elevan pois ata o modo de facer a festa, no sentido de pois comer probablemente nun espazo natural, nunha carballeira, nun espazo reservado para iso, en lugar de facelo dentro das casas, por exemplo, ou pois nas actividades tamén que se xeran alrededor deste tipo de festas. Non perdades tampouco a ocasión de pasar polas romarías e polas festas e ver tamén as diferenzas que hai entre unhas e outras. Por iso, cando vos dicimos que hai romarías ou que hai festas máis tradicionais, referímonos a que teñen pois estes trazos máis tradicionais, máis apegados á tradición, non? Que igual non vemos tan representados nas festas actuais, sexan igualmente festas tradicionais de determinada santa ou determinado santo ou patrón ou patroa, neste caso. Continuamos, tócanos lingua e sociedade. Neste caso, algúns datos. Montemaior pertence ao bloque occidental. No bloque occidental estivemos xa moitas veces. Polo tanto, como sempre, podes consultar textos, recollidas orais e demais nesta páxina web que vos deixamos pendurada, pero tamén temos algúns datos concretos, como sempre, sobre Montemaior máis alá de trazos dialectais e demais. Que vos digo? Que o galego na zona de Montemaior é unha lingua maioritariamente de uso tradicional, especialmente no rural e nas relacións veciñais. É dicir, nas contornas rurais de Montemaior, sí que podemos acceder a galego tradicional, a galego pois, que se transmite non de forma oral e que se emprega, sobre todo, nas relacións veciñais, no contacto entre veciñas e entre veciños. Isto que significa? O de sempre, a constante, non? De sempre no bloque occidental, sobre todo. Unha situación de minoración. Que é unha situación de minoración? Pois que temos presencia social do galego, presencia institucional e unha presenza interxeneracional ou unha transmisión interxeneracional que se ve afectada pola presión da outra lingua que temos na comunidade, o español neste caso. Sabedes que a nosa situación de diglosia, obríganos a que estes usos do galego e a que estas características non sociolingüísticas do galego sexan as que vos traemos aquí e non outras. Lembrade, por outro lado, digos no punto 3, que a comarca de Bergantiños, da que falamos en ocasións anteriores, presentaba trazos dialectais propios do galego occidental, pero con particularidades léxicas, fonéticas e morfosintácticas. Sobre todo, cando falamos de particularidades léxicas, falamos de que hai un léxico concreto da zona de Bergantiños, tamén de outros lugares, pero neste caso falamos da comarca de Bergantiños e falamos, polo tanto, de léxico peculiar ou de marcas léxicas peculiares da zona de Bergantiños. Ten que ver moitas veces este vocabulario diferenciador ou este vocabulario máis particular, ten que ver moitas veces co léxico do mar. Sabedes, botade unha ollada non a ese mapa que acompaña sempre esta diapositiva e fixadevos que a área bergantiñá sitúase aí nesa parte máis elevada non do bloque occidental, que ten unha extensión de costa considerable, polo tanto, é normal que o léxico diferenciar ou que o léxico característico non desa área, pois tamén estea ligada co campo do mar. É aí onde se presentan pois nomes, imaginadevos, un exemplo así sen concretar, porque a verdade é que non coñezo o dato concreto, pero probablemente poidamos atopar un nome das nécoras na área bergantiñá que difire do que se lle pode chamar no resto do bloque occidental. Probablemente nos lle chamemos de forma universalizante nécora a ese animal ao que me estou referindo, non? E probablemente igual na área bergantiñá, precisamente por este trazo dialectal propio de particularidade léxica, pois igual lle chamen de outra forma. Puxen o exemplo das nécoras porque sei que era, sobre todo, os exemplos que tiñamos de léxico concreto nesta zona eran relacionados con marisco. Unha área tamén, un lugar non onde se extrae, onde se captura moito marisco. Por iso, lóxico que tamén os usos, as tradicións non vitais das persoas teñan moito que ver cos usos lingüísticos e con como interfire a nosa vida, o noso modus vivendi, mellor dito, no léxico e, polo tanto, na sociolingüística galega. Continuamos. Neste caso, traémosvos unha curiosidade e dicímosvos que o carón da capela de Santa Margarida, da que falamos antes como lugares de interese tamén, existiu un hospital
era algo típico, non? Que se fixeran hospitais ou que se fixeran centros de atención a enfermidades, neste caso lugares onde atender a persoas enfermas, que se fixeran preto das capelas. Pensade igual nos vosos lugares onde habitades, pero pensade na xeografía galega. É moi común que vellos hospitais estiveran preto de capelas ou de lugares de culto, non? Polo tanto, ao lado o carón, moi preto, que non é exactamente ao lado, o carón da Capela de Santa Margarida existiu un hospital onde se aloxaban persoas enfermas esencialmente con problemas cutáneos, afeccións da pel. Neste caso, o que facían era que ían ali para bañarse nas augas que se extraían da fonte de Santa Margarida, que se atopa precisamente nos arredores. Por qué? Pois porque tiña sona de que era boa para este tipo de problemas. En concreto, aínda hoxe en día, ese hospital xa non existe ou xa non funciona como tal, e aínda hoxe en día as augas da fonte de Santa Margarida, que se atopa na contorna da capela de Santa Margarida, as augas desta fonte atribúense e seguense atribuindo propiedades curativas, sobre todo indicadas para enfermidades da pel, pois afeccións da pel, como antigamente se recollía tamén na historia deste hospital. Non só iso, senón que tamén se aplican ou se di que teñen pois bo resultado, non? Para as doenzas da gorxa ou para problemas de fertilidade. Como sempre, en cada lugar no que existen pois algo curativo, augas curativas, ervas curativas, pois calquera outra cuestión relacionada con curarnos algo, non? Como sempre, existe un ritual. En este caso, non ia ser menos. E no caso de Santa Margarida, das augas mediciñais da fonte de Santa Margarida, existe un ritual que consiste, esencialmente, en peregrinar ata a fonte, ao lado da capela, durante a romaría, de Santa Margarida e mollar un pano ou recoller auga directamente en recipientes para ese fin, non? Sobre todo, dise que preferiblemente recipientes de barro, que é mellor que o plástico, aínda que pode desfacer de calquera forma. Pois iso, mollanse os panos ou recollese a auga e despois aplícase sobre a zona afectada. Recóllese nas persoas pois máis vencelladas con este lugar, recóllese que ademais pois hai unha serie de coplas ou de rituais tamén orais, non? Que se teñen que recitar mentras aplicas a auga na doenza e que con iso pois curas. Fixadevos que esta cuestión das augas curativas, non? Das augas mediciñais, non diremos, é algo, unha constante en toda Galicia, temos augas de moitísimo valor pois curativo, mediciñal ou terapéutico, non? De algunha forma para múltiples doenzas. Temos moita sorte con esta calidade, non? Das nosas augas que podemos aplicar para axudar a tratar determinadas doenzas e, ademais, existe sempre unha tradición de ritual, non? Unha tradición ritualizante que ten que acompañar, de algunha forma, a esta aplicación das augas. Non sempre se conserva, pero estou pensando agora pois no San Benitiño, por exemplo, en Lérez, que tamén é un dos lugares onde din que se tes algunha verruga, non? Que che pode desaparecer, pero se non che desaparece, pois polo que sexa, normalmente dinche que fixeches mal o ritual, entón, pois, ou igual que non fixeches, que non recitaches o conxuro concreto ou que foches fora de data ou que sexa. Entón, estes rituais sempre teñen unhas características de realización de facer, non? Moi concretas. E así, pois, dirían que nos axudarían a estas doenzas. Obviamente, todo o que rodea, non? A estas cuestións non sempre é literatura sen máis, non? Senón que as características tipolóxicas das augas moitas veces sí que son beneficiosas para tratar determinadas doenzas, aínda que non poida ser ou aínda que non deba ser o único tratamento que debemos seguir, non? Pero, se queredes seguir os rituais, coñecelos e demais, sabedes que aquí tedes tamén un moi interesante que podedes facer se pasades pois por aquí nestas datas. Continuamos. Ben, traémosvos entramos na parte máis lingüística, neste caso introducida, como sempre, polo vocabulario. Que temos hoxe aquí? Unha cociña numerada, como sempre, na parte dereita dos números 1 ao 28 e aquí temos a lenda que acompaña, pois dende o moble, ao extractor de fume, a aceiteira, escumadeira, tesoiras,
eu creo que neste caso todo o vocabulario vos vai resoar de alguna forma. Temos, non sei, igual a grella, que é o número 6, ese lugar onde pasamos, quentamos alimentos, incluso cociñamos directamente, segundo as características, non? Igual esa é a que máis destaca. Destacamos tamén a 8 porque podemos chamarlle ola ou pota. Destacamos tamén, non sei, na 13 o texto, por exemplo, que é esa tapa que lle poñemos ás olas ou ás potas. E igual destacamos tamén a 10, que en lugar de dicir, no canto de dicir grifo, dicimos villa. É a forma máis normativa, de alguna forma. Se tedes algunha dúbida con estas, preguntade más. Aquí temos outras, pois temos, destaco destas, culler e garfo, no 23 e no 24. A culler é ese elemento, non? Normalmente de acero inoxidable, tradicionalmente de madeira, que se utiliza para coller alimentos máis líquidos e levalos á boca, como por exemplo a sopa. E o garfo é ese elemento tamén normalmente de acero inoxidable que ten pois 3 ou 4 pinchos que serven pois precisamente para pinchar elementos que son sólidos, non? Temos máis menaxe da cociña, como poden ser o cazo ou a cazola, o mantel, non sei, pratos, copas, louza en xeral ou unha xerra. Se tedes dúbidas, preguntádema, pero lembrade tamén tanto o Portal das Palabras como o Dicionario da Real Academia Galega, que poden ser moi bons aliados para resolver e tirar exemplos de uso de calquera destas palabras que vos traemos aquí. Creo que xa na sesión que estamos tedes unha boa recollida, non, de vocabulario que seguro que vos está axudando, ou espero que vos este axudando, a mellorar ou a coñecer máis de cerca a lingua galega neste caso. Continuamos con máis vocabulario. Nesta ocasión, alimentos. Como sabedes que estamos falando da cociña, pois aquí temos alimentos. Tedes dende a cebola, allo, cabazas, cereixas. Estou lendo en liña recta, mazá, patacas, porro, amorodo, laranxa, berenxena, cabaciña, cenoira, queixo, ovos, becerro ou tenreiro na parte dos animais, queixo, manteiga ou leite, derivados tamén destes animais. Temos, non sei se lin a de porco, senón entro directamente nos animais. Porco, año ou cordeiro, coello, friame, chourizo e xamón, e pola parte dos peixes, pois pescada, sardiña ou choco, entre outros. Se tedes preguntas, que non dúbidas, se tedes preguntas sobre como se pode dicir pois este peixe en concreto, podemos ir directamente ao Portal das Palabras, por exemplo, ou igual, aquí sí que vos pode axudar un dicionario de sinónimos. Dicionario de sinónimos para saber de que diferentes formas lle podemos chamar a calquera palabra, ou podemos consultar tamén o buscatermos, que tamén pode ser unha ferramenta moi valiosa para resolver dúbidas de vocabulario. Sei que sempre vos digo que o buscatermos é un dicionario pois moito máis especializado de alguna forma, entón que ás veces pois para un uso cotián, que igual se nos queda un pouco que igual nos pilla un pouco de esguello, non? Pero para buscar palabras, moitas veces, pois, de campos léxicos, perdón, relacionados con pescados, por exemplo, pois igual nos serve de utilidade. Quen di pescados, di froitas ou di, non sei, animais que normalmente son consumidos como comida neste caso. Que máis vos conto? Pois, como podemos falar das comidas do día ou como nos podemos referir ás comidas do día. Dividimos, neste caso, o día en 4 partes. Pola mañá, o mediodía, a media tarde e pola noite. Aquí non só serven a forma en como lle chamamos as comidas, o que tedes en verde azulado, senón que tamén serve como vocabulario esa primeira parte que está en negro. Pola mañá, o mediodía, ou polo mediodía, ou no mediodía, se queredes, a media tarde ou pola tarde tamén nos serviría, e pola noite ou, neste caso, á noite ou de noite incluso. Cales son as comidas típicas de cada unha destas franxas horarias? Pois para a mañá temos o almorzo. Esa sería a primeira comida do día, a que facemos cando nos erguemos, cando nos levantamos. Sería a primeira comida que se fai pola mañá. Cando chega o mediodía, pois non sei, a unhas, dúas, as 3 da tarde, depende un pouco a hora que coma cada quen, a esa comida chamámoslle o xantar. É certo que moitas veces tamén se lle pode chamar a comida, a hora de comer, non? Directamente.
así como hiperónimo, non, de unha parte concreta. Pero técnicamente máis concreto e máis directo sería xantar. E isto lévame a dicirvos que, perdón, nalgúnas zonas de Galicia a esa parte de comida do mediodía, a esa franxa de comidas, a esa ventá do mediodía, en lugar de chamarlle o xantar, chámase o almorzo tamén. Isto recóllese en zonas do sur da provincia de Pontevedra, que eu saiba esencialmente, pero tamén probablemente en algúns outros lugares. A esa parte, bueno, a ese xantar, moitas veces chamaselle o almorzo. E o almorzo como se lle chama? O almorzo tamén. O que pasa que un é dunha segundo contexto, non? Un é da mañá e outro do mediodía. Polo tanto, para evitar dúbidas e para evitar en moitos casos malos entendidos e demais, almorzo para a primeira comida que facemos no día e xantar para a comida que facemos a máis multitudinaria en moitos casos. Isto tamén ten unha cuestión de multitudinario ou non. Explícome. Sabes que o almorzo normalmente facémolo de forma illada, non? Podemos almorzar moito máis nos soas ou nos sós que xantar. Normalmente o momento de xantar aproveitamos para xuntarnos tamén pois coas nosas familias, parellas, nais pais, fillas, fillos, no caso de que habitemos a casa, non, con máis persoas. Entón, pois vedes que tamén hai unha diferenza entre almorzar, que sí que pode ser un acto máis solitario, se queredes, e xantar, que se pode ser máis multitudinario. Ademais, aproveito para dicirvos que en Galicia, por se non o sabíades, que igual sí, en Galicia gustanos moito sempre a rodearnos de xente para comer, en xeral, para xantar, para merendar ou para cear. E todas as nosas festas, todas estas festas tradicionais que vos recomendamos sempre na primeira diapositiva, non? Para que visitedes cando veñades por aquí ou para que desfrutedes, mellor dito, cando veñades por aquí, todas esas festas que Romaría de Santa Margarida, por exemplo, da que falamos hoxe, todas esas festas adoitan estar sempre acompañadas dun xantar de toda a familia, non? Incluso son datas nas que aproveitamos para chamar a persoas achegadas, familiares que viven máis lonxe ou as típicas curmás e curmáns que non vemos con asiduidade e nesa festa pois aproveitamos para nos reunir. Incluso xuntarnos con amigas, con amigos e celebrar, non? Sempre arredor dunha mesa, isto é unha constante. Non me quero enredar moito máis, chegamos á comida desa da media tarde, na que quedamos a piques de falar dela, a esa comida de media tarde que se atopa entre o xantar e a última comida do día, a esa comida chamámolla merenda. E a merenda, pois, facémola a media tarde, pero isto depende un pouco a que hora xantemos. É dicir, se hai xente que xanta ás 12 ou que xanta á 1, probablemente faga a merenda pois no principio da tarde, aí ás 5, por exemplo. Se xantamos máis tarde, pois probablemente esa merenda sexa máis cara finais da media tarde, non? Cara ás 7, por exemplo. E isto lévanos á última comida do día, que sería a cea. Cal é a cea? Pois a que facemos pola noite, digamos. Sí que é certo que no noso país, en Galicia, ceamos bastante tarde, polo que observamos, non? Con respecto a outras culturas limítrofes coa nosa. E nos adoitamos cear pois ás 9 ou máis alá das 9 en moitos casos. Isto tamén está condicionado as comidas do día, non? Están condicionadas en xeral polos nosos traballos, polo traballo que temos que desenvolver fora da casa. Entón, pois é normal que se temos, imaginademos, unha quenda de tarde, pois esa última comida do día, a cea a fagamos máis tarde do debido. Si que é certo que noutros puntos limítrofes con nós, como é o caso de Portugal, os seus horarios, aparte de estar moito máis estipulados, pola mañá o almorzo é dunha hora a unha hora, o xantar é ata as 2, como moi tarde. Se viaxades a Portugal, sería moi raro que atoparades un de comer ás 3 da tarde, por exemplo. E aquí en Galicia, en calquera sitio, podedes atopar para comer ás 3 da tarde. Si que é certo que é máis difícil atopar en Galicia para comer ás 12 ou atopar a xente comendo, en Portugal é unha boa hora incluso para comezar esa quenda, non, de comidas. E isto tamén nos condiciona pois o resto das comidas do día. Que saibades que vos quede
na recámara, non? De alguna forma, que efectivamente dicimos pola mañá, polo mediodía, pola media tarde, pola medianoite, perdón, pola noite, para estas comidas, pero dependen un pouco das nosas propias prácticas e hábitos, non? Sociais como persoas traballadoras neste caso, e tamén habituarnos un pouco aos horarios da unidade familiar coa que vivimos, se que así o facemos. Se o facemos de forma soa, de forma illada, pois podemos marcar os ritmos moito mellor. Máis cousas. Describir un proceso, que é algo do que non falamos nunca. Como podemos describir un proceso? Pois en galego, habitualmente, expresamos os procesos de forma impersoal. É dicir, que é de forma impersoal? Que non temos pronomes persoais directos, que non temos pronomes persoais expresamente indicados, explicitados. Polo tanto, empregamos a impersonalidade, neste caso co pronome se. Exemplos de formación. Un verbo en terceira persoa do singular máis se ou un verbo en terceira persoa do plural máis se. Danos as seguintes construcións. O peixe cociñase a lume lento ou os queixos cómense ben con pan. Aquí temos un suxeito, tanto o peixe como os queixos, un é singular e outro plural, obviamente por iso marca tamén o plural e o singular dos verbos, e temos cociñar como verbo nos dous, cociñar no primeiro caso, perdón, e comer no segundo caso. Conxugámosla da seguinte forma, o peixe cociñase, en impersoal, engadimos un complemento a lume lento, e para os queixos cómense en impersoal terceira persoa, máis se, en este caso o complemento sería cómense ben, cómense así, con pan. Se tedes dúbidas, preguntademas, pero mellor que unha pregunta é o que teño a continuación. Unha práctica de procesos. Neste caso, o que vos vou pedir é que elaboredes unha oración, é dicir, unha construción onde existan verbos e onde expliquedes un proceso coas notas da lección de hoxe. Por exemplo, eu poñevos aquí un exemplo que podedes tomar para copiar ou que podedes elaborar o voso propio sen necesidade de beber deste de alguna forma, non? Os callos cociñanse mellor na cociña de leña. Este é un exemplo con un verbo impersoal, non temos aquí ningunha marca de personalidade, non temos aquí ningún pronome persoal, polo tanto, estamos aludindo á impersonalidade e témola aí inserida, non? Clítica, co verbo cociñar. Cociñarse, cociñanse os callos. Podedes tomar tamén como exemplo calquera un da diapositiva anterior, volvo para atrás para que as teñades, para que as lembredes, non, de alguna forma, e aquí tedes, pois, tanto o peixe cociñas a lume lento como os queixos cómense ben con pan. Eu tomei, como vedes, tamén a estructura da primeira, os callos cociñanse mellor na cociña de leña, e aproveitade tamén para poñer en práctica o vocabulario do que viñamos falando nestas sesións anteriores e tamén na sesión de hoxe, que tedes, pois, alimentos, cociña e demais. Non está mal para lembrarvos que tedes o material dispoñible na páxina web de Galicia Aberta, polo tanto podedes acceder ás clases, podedes repasar o vocabulario e así pois telo tamén máis fresco á hora de botarvos a escribir. E espero que esteades escribindo de forma compulsiva no chat para que agora podamos ver as vosas producións, as vosas achegas entre todas. Como sabedes, estamos chegando ao final, non? Desta primeira parte máis teórica e traémosvos unha recomendación moi ligada tamén con unha que trouxemos xa nunha sesión anterior. Neste caso, o que temos é unha páxina web da Xunta de Galicia que nos axuda cos viños das nosas contornas, co recoñecemento ás rutas e demais das denominacións de orixe, en concreto, dos viños de Galicia. Neste caso, sabedes que temos bastantes denominacións de orixe que, ademais, o turismo, as inquedanzas ou as curiosidades sobre o turismo vitivinícola, neste caso, pois son amplas na nosa zona, é algo que non debedes perder tampouco de probar, de experimentar se pasades por Galicia. Tedes pendurada a páxina web, podemos falar despois na seguinte parte, podemos falar máis pormenorizadamente sobre ela, pero lembrade que temos moitas denominacións de orixe, tales como a denominación de orixe Rías Baixas, o Ribeiro, a Ribeira Sacra, Valdeorras e Monterrei, 5 denominacións de orixe, e todas elas teñen, ademais, rutas onde podemos visitar
aos viñedos, non? Onde podemos visitar o cultivo dese viño, tamén podemos visitar bodegas, facer degustacións, catas e, polo tanto, coñecer tamén Galicia a través dos seus viños, dos seus produtos e da súa paisaxe tamén e de como esta se conforma en relación aos produtos que nos dá a terra. Ata aquí a sesión de hoxe, a sesión teórica de hoxe, non sen antes presentarvos o noso seguinte vídeo. Como xa ven sendo habitual, temos un centro galego que tivo a ben mandarnos a súa achega, vai vos gustar especialmente, seguro, e o que temos agora é o Centro Galego de Miranda de Ebro en Burgos, que tamén nos fixo chegar o seu material visual, audiovisual neste caso. Espero que vos guste e vémonos nun intre. Ata agora!
Hola de novo, espero que desfrutarades deste vídeo que deu paso a esta segunda parte. Espero tamén que esteades escribindo todas esas contribucións, non? A través do chat. O último que miramos nesta parte primeira, nesta parte máis teórica, fora a recomendación. Aproveito para lembrar que todos estes materiais, máis as grabacións das clases, tedelas disponibles na página web de Aula Galicia Aberta. É, ademais, un recurso moi intuitivo no que podedes acceder a bastantes máis opcións que as deste curso, información que vos pode ser de moita utilidade e demais, pero no que nos compete a nós neste pequeno espazo que é o curso de Lingua e Cultura Galegas deste ano 2025, pois podedes acceder a todos os materiais dende a página web de Galicia Aberta, poñendo a dirección Aula Galicia Aberta ou directamente como dirección www.aulagaliciaaberta.xunta.gal ou senón directamente en Google poñendo Aula Galicia Aberta podedes acceder ao curso deste ano. Aí tedes os materiais en PDF que son as presentacións que se proxectan aquí e tamén tedes a grabación dos vídeos, por se alguén se acaba de unir a estas clases, pois que saiba que ten o material atrasado aí. Nesta última parte, o que vos dicía era que na última das diapositivas sempre vos facemos unha recomendación. Esa recomendación adoita estar enlazada no título da propia diapositiva. Todo o que teñades, polo tanto, ou case todo o que teñades en azul e subliñado nas diapositivas vosas de descarga é un enlace que vos leva, polo tanto, a un recurso. Podemos velo aquí ou non, ás veces, pois, directamente pasamos sen entrar nel para que o fagades vos, e outras veces, pois sí que vemos un pouco que opcións temos dentro dese recurso. Hoxe é un deses días nos que imos ver o que nos pode ofrecer este recurso ao que referíamos na última das diapositivas. Dicíavos que, retomando que dicía aí uns minutos, que nesta páxina da Xunta de Galicia o que temos a opción que vos damos hoxe pois é unha vista, non, de algunha forma das denominacións de orixe, neste caso que temos en Galicia. Tedes aquí a denominación Rías Baixas, o Ribeiro, Ribeira Sacra, Valdeorras e Monterrei. Son 5 denominacións de orixe que na actualidade, como vos di a propia páxina, amparan algúns dos mellores caldos de todo o mundo e se facedes clic en calquera unha delas, pois, por exemplo, podemos ir a Ribeira Sacra para non pasar sempre polas Rías Baixas de alguna forma e aquí tedes pois moitas máis opcións de seguir non só informándovos, senón o mellor pois organizar algunha viaxe, algunha non sei, cata de viños e demais, ou algunha excursión non a algún destes lugares. Aquí, dentro da Ribeira Sacra, vedes que ademais de explicárvolo e demais, tedes as imaxes, tedes despois sempre un mapa interactivo no que podedes facer clic e que vos deixa pois ver que zona comprende, non? Neste caso, a Ribeira Sacra, a denominación de orixe Ribeira Sacra na que estamos agora mesmo, e aquí podedes seguir interactuando co propio mapa. Pois, divos que aquí existen 2 adegas en total, aquí existen 4 lugares que poden ser puntos onde acceder a estes produtos, tedes tamén información sobre casas de turismo rural ou turismo rural en xeral, vedes que tamén vos marca, a parte das adegas, pois servizos de enoturismo ou parques etnográficos. Tiñamos por aquí tamén centros de interpretación do viño, neste caso. Pensade que isto está pensado ou está estruturado, está estruturada de alguna forma para o enoturismo, non? Que era o que estábamos falando un pouco nesta sesión, nesta recomendación, perdón. Aquí tedes outro menú que podedes seleccionar, pois que vos busque, por exemplo, aloxamentos. Agora estai pensando un pouco bastante, pero normalmente vai moito mellor. E aquí, pois, saenos, vou reducir un pouco o tamaño, saenos un cento de lugares onde aloxarse, podedes buscar onde comer ou que visitar ou calquera outra cuestión como onde informarse, servizos turísticos e transporte. É certo que este mapa no que estou eu agora seleccionando aquí opcións neste desplegable da miña esquerda, non? Da esquerda da pantalla,
Este é un recurso que afecta a todo, absolutamente todo o mapa de Galicia, non só o enoturismo. Digamos que se as desmarcamos, aí sí que temos estas zonas, como ocorría coa Ribeira Sacra, pois pode acontecer igual con Valdeorras, neste caso que é no que fixen clic, aquí no mapa interactivo, se lle dou a calquera destas, será unha vista xeral, non será concreta desta zona que tedes aquí. Estes recursos da Xunta de Galicia, de Turismo de Galicia e demais, son sempre de moitísima axuda para as persoas que vos ides desplazar a Galicia en algún momento e pois tedes en mente facer algún tipo de, non sei, de cata, de proba, de excursión a algunha destas zonas, porque estas páxinas ofrecen vos unha experiencia completa, no sentido de non só vos din os lugares máis relevantes ou máis interesantes, non? Senón que tamén podedes buscar dende a propia páxina onde dormir, onde comer ou que visitar, non? Vedes que, vai, a parte do mapa, tedes explicacións, tedes enlaces directos a puntos de interese, como poden ser, pois, non sei, os Pazos de Arenteiro, neste caso os que saen aquí, ou máis información sobre a produción e a historia das variedades, neste caso do viño. Por que vos facemos esta recomendación? Pois non só para que provedes, non? O produto galego, neste caso, as denominacións de orixe calquera das que tedes aquí, senón tamén porque isto funciona, esta páxina web funciona como un recurso de lectura en galego, onde podes acceder a léxico, a estructuras, a vocabulario e demais en lingua galega que vos pode axudar, que vos vai axudar, estou segurísima, a seguir mellorando as vosas ferramentas, non? De lingua galega. Aproveitade o vídeo tamén como un recurso literario, no sentido menos literario do termo, é dicir, no sentido de que non ides a topar unha historia probablemente estruturada como unha narración, pero sí que vos pode servir como recurso para seguir mellorando no uso do galego. Queda por aí este recurso, como vos digo, na última recomendación, na última diapositiva do curso e eu deixeivos aquí as denominacións de orixe, que foi do que falamos, pero se lle dades a Paseando entre viñedos, que a verdade xa me esquecía de dicirvos, aquí o que tedes é concretamente rutas onde podedes pasar pois o carón de viñedos, o carón de explotacións de viñas en xeral. Pois o Camiño de Santiago pasa por algúns lados, aquí, bueno, non está recollido aquí exactamente, pero pois tedes un montón de opcións, como vedes, que vos redirixe directamente á páxina a calquera outro sitio. Aquí tedes as rutas, pois unha ruta que pasa por Cambados de 3 días, outra, esta é a mesma, perdón, outra que as raíces do Albariño, que tedes aquí que sae de Meaño e volve a Meaño pasando por Armenteira, Cambados ou Vilanova de Arousa, tedes a que sae de Oia, esta é do Rosal, e chega a Santa Tegra. Todas están estruturadas en 3 días, aínda que non necesariamente teñen 3 etapas canónicas. E con isto, vaia, deixo volo por aquí, vedes que podedes facer bastantes rutas, tedes aquí tamén indicado, se dades clic, tedes indicadas os pormenores, pois, por exemplo, aquí divos máis información, divos como estruturar os días en que etapas, divos onde parar, onde comer e demais, pois é un recurso, repito, que pode ser de utilidade. Sen máis, pechamos este recurso e pasamos a ver se tedes preguntas, cuestións ou algo que forades escribindo por aí polo chat. A ver, como se pronuncia unha curiosidade? Vale, moi boa pregunta, porque esta é unha cuestión que sempre adoita preocupar ou que sempre adoita ser cuestión susceptible de dúbida para as persoas que aprenden galego. Por qué? Porque é un N especial, ese N que temos en unha, en ningunha ou en algunha, é un N especial que atopamos en galego, pero que non atopamos en castelán, en español. Neste caso, chámase N velar, e a súa pronuncia, pois, poderíamos dicir que non se fai como un N canónico, no sentido como un N normal, se queredes, non? Que se pronuncia, se vos dades de conta ou se vos observades, cando dicides, por exemplo, nariz, ese N que inicia a palabra nariz, para pronuncialo, o que facemos é poñer a lingua, o ápice, a parte máis externa, non, da lingua, detrás dos dentes de arriba.
Entón, esta é unha forma de pronunciar nariz ou calquera outro N que aparece no medio dunha sílaba trabada, non? No caso de unha, algunha ou ningunha, ese N non se pronuncia co ápice da lingua detrás dos dentes de arriba, senón que se pronuncia coa parte traseira que está máis afastada da lingua, a parte que está máis atrasada, non máis cara aos dentes, senón a máis traseira, pronúnciase con esa parte levantada, como se forades pronunciar un G despois dese N. Algo así como é máis fácil noutros idiomas, por exemplo, en inglés, seguro que por aquí tamén todas e todos tivestedes clases de inglés en algún punto, como cando dicimos sing, o verbo cantar, por exemplo, sing, ese N final, ese que está trabado por un G, ese é un N velar. Sing, onde pronunciamos, onde colocamos a lingua para pronunciar esa palabra en inglés e onde poñemos a lingua cando dicimos unha, algunha ou ningunha. Se vos serve tamén, hai outro truco que sería o do gueo, que vos empecé a introducir antes, non? Pensade que despois dese N vai un G, de alguna forma, como se dixéramos un G, algo así, ou un ga, ou un gui, o que queirades, a vocal que queirades despois. Entón, se despois eliminamos ese sonido do G, quédanos algo así como unha, que non sei se, isto tede lo que probar na casa, porque é máis traballo voso, traballo de ver onde se sitúa exactamente a lingua, que de que vou intente explicar de outras formas, pero creo que eso vos pode axudar a distinguir tanto o unha de una, por exemplo. Vale, outra cousa que nos pasan por aquí, para os castelán falantes é moi difícil pronunciar unha, a min costoume meses de ensaio. Vale, hai un truco sempre para os castelán falantes, en realidade é complicado, eu entendo, é complicado para todas as persoas que non teñen o N velar adquirido pois na súa socialización lingüística primeira, non? Tamén é complicado para as persoas que son galegas, pero que non lles ensinaron a pronunciar este fonema de alguna forma, non? Entón, é algo que, efectivamente, como dicía esta persoa, que se vai adquirindo. O que vos pode axudar tamén para adquirir de alguna forma este fonema do N velar é que escoitedes a xente falar en galego. É un fonema que utilizamos bastante. Non o utilizamos só en unha, algunha ou ningunha, senón que todas as nosas producións lingüísticas de xente de Galicia, galego falante, todas as nosas producións, cando acaban en N, o N facémolo velar. Por exemplo, non sei, se eu teño que decir un día, velarizo un pouco ese un día en lugar de non velarizalo nada como se diría noutros lugares que sería un día. É que me sae fatal en realidade a diferenza aquí. Pero se vos fixades, se tedes mellor oído que a min, que probablemente así sexa, se vos fixades é un trazo tamén distintivo, non? Que distingue. Polo tanto, as persoas galegofalantes ou que teñen adquirido este fonema ou que están afeitas, habituadas a falar en galego, doutras que non o fan. Por exemplo, este que acabo de dicir agora, que non o fan. Eses son dous Ns velares, tanto o de non, o do final, como de fan. Os dous os estou pronunciando atrás. Se non estivera socializada co N velar ou non estivera socializada en galego ou non falara galego ou algo así, diría que non o fan. Non sei se apreciades esa diferenza. Igual non son eu a mellor persoa para explicar fonética, pero digo polo meu exemplo, pero se tedes calquera outra dúbida na que necesitedes máis exemplos ou calquera outra cousa, pois volvede a poñer polo chat. María Jesús dinos, boa tarde dende Pamplona. En unha aldea había que merendar porque non se ceaba ata rematar as tarefas do campo. No verán, sobre todo, dábannos as 11:30 da noite moitas veces. Grazas por compartir a túa produción lingüística, alguén que fixo os deberes. Boa tarde para ti tamén dende aquí, para Pamplona. Fíxate que che ia dicir, non se ceaba, por exemplo, aí tedes outro N velar, vou aproveitar o teu exemplo, María Jesús, porque ese non se ceaba, aínda que son dúas palabras, non e se, tampouco se fai un N nasal normal, non se ceaba, senón que non se ceaba.
ata rematar as tarefas do campo no verán, sobre todo dábannos ás 11:30 da noite moitas veces, pois pobres vos, non? Que tardabades tanto en que vos deran de cear. Algunha cousa máis? Un máis, seguimos pechando, que vos parece? Vale, os percebes cocíñanse mellor na cociña eléctrica. Pois moitas grazas a outra persoa que fixo os deberes, simplemente ollo con ese eléctrica que mantemos o CT. O grupo CT nesa palabra eléctrica, en electricidade tamén, mantémolo. Refírome a ELECTRICA, eléctrica, pero os percebes cociñanse mellor na cociña eléctrica, fíxate tamén que se cociñanse debería levar acento no i, cociñanse, porque fixemos un verbo pronominal, o engadirlle ese, cociñar, cociñarse, polo tanto, cambiamos a acentuación. Falaremos de acentuación en vindeiras sesións, pero por se vos axuda, o que temos aí é unha palabra que se debe acentuar, cociñanse. Mellor na cociña eléctrica. Isto poderíamoslo discutir, pero tamén moitas grazas pola achega. Penso que ata aquí temos que ir pechando. Moitas grazas a todas e a todos vos polos comentarios, pola atención, por estar aquí un día máis e vémonos o vindeiro martes. Espero que teñades unha boa tarde e que nos volvades a acompañar dentro duns días. Chao!